A Deputación da Coruña reivindicou o deporte da provincia como canteira a nivel galego. A campeoa de Europa de hockey María Sanjurjo e o campeón de Europa de patinaxe artístico Lucas Yáñez foron os mellores deportistas. O Teatro Colón da Coruña acolleu na tarde e noite de venres a gala dos premios do deporte da Deputación da Coruña. É a cuarta vez que o ente provincial destaca os deportistas da provincia e nesta ocasión participaron máis dun cento de persoas, clubs e entidades para poñer en valor o traballo e os logros do deporte da provincia. Hoxe, agradecer ao xurado é importante. Hoxe, agradecer aos premiados e premiadas é moi relevante. Pero quixéramos facer un recoñecemento a aqueles que non subides aquí, aqueles e aquelas que o dades todo polo deporte, que sodes capaces de soster ese mundo do deporte das decenas e decenas e centenas de disciplinas deportivas que son capaces de prestar un servizo social, persoal, que son capaces de ofrecerlle a posibilidade de adicarse a un deporte ou de practicar o deporte por minoritario que seña ou maioritario que seña a través desas persoas que conforman as xuntas directivas de todas as entidades deportivas que residen na provincia da Coruña. O presidente da Deputación da Coruña puxo en valor o seu esforzo e dedicación para que todas as persoas que o desexen poidan practicar todos os deportes posibles. Sabemos as dificultades que supón soster ese sono que se chama un clube deportivo. Sabemos a implicación tamén, hai que recoñecelo, das familias, dos avós, das aboas, dos pais e nais que son capaces de condicionar absolutamente a súa vida persoal, familiar e profesional para que o rapaz e a rapaza este no lugar que é citado para practicar, no lugar que é citado para entrenar, a hora exacta e os fines de semana absolutamente dedicados a que os rapaces e rapazas podan competir e podan desenvolverse como persoas, porque o deporte é iso. O deporte leva vinculado a nós dende que somos prácticamente nada. É o primeiro deporte que facemos, a primeira actividade que emprendemos cando nacemos é camiñar, que xa en sí mesmo un deporte. E destacou o momento que vive o deporte na provincia e a constancia dos deportistas. O deporte merece ser cuidado, merece ser apoiado. A nós nos toca a parte fácil, aínda que a veces a burocracia nos lo apoña difícil a nós e a sufrides vos. É certo que triplicar o orzamento en deportes non foi doado, hai que renunciar a outras actividades, hai que priorizar nun orzamento que ten, lóxicamente, como todo na vida, os seus límites. Pero entendemos que unha sociedade que practica deporte é unha sociedade alegre, unha sociedade contenta, unha sociedade que soña. E non hai que pensar máis aló do que valoran os nosos pais e nais que os seus fillos e fillas practiquen un deporte. Lles dá seguridade, lles dá tranquilidade e probablemente despois de que cumpran nos estudos, que cumpran no deporte, seguramente son os dous piares básicos da educación xunto cos valores que trasladamos como familia. Non? Prova de todo isto son os deportistas que día a día destran, traballan e soñan con superarse a sí mesmos, e os clubs, entidades e todas as persoas que fan posible que o deporte se manteña. Esta gala contou con numerosos premiados. A campeoa de Europa de hockey sobre patins, María Sanjurjo, recibiu o galardón a mellor deportista feminina. Buenas noches a todos. Quería agradecer que me entreguen este premio porque pienso que es un reconocimiento muy valioso para un deportista, porque creo que se reconoce pues todo el esfuerzo que hacemos día a día, que a veces podemos llegar a pensar que no tiene su valor o su recompensa, y creo que no hay mejor manera que el premio de mejor deportista en tu ciudad. Así que nada, quería transmitiros que estoy muy contenta y que me da mucha pena no haber podido estar allí, pero que estará mi familia, que no hay mejor representación que ellos, así que nada, disfrutad mucho de la gala y un beso enorme a todos. Mentres que o vencedor como mellor deportista masculino foi Lucas Yáñez, campeón de Europa de patinaxe. Bueno, clasificar al Mundial y ganarlo. Así vamos, con esa intención. Ojalá pueda ser posible y trabajamos para ello. ¿Estás consiguiendo todo o que tiñas na cabeza, que pensabas que podías lograr? Bueno, cuando era niño sí que pensaba que mi objetivo era llegar al Mundial, pero ganarlo la verdad que no era visible en mi cabeza. Ganaste como junior, ahora falta solo, después de un europeo, gañarlo como senior, ¿no? Eso es, a ver si este año clasificamos, seguir trabajando y una vez llegamos a ganar. Nos premios a deportistas veteranos, a deportista do Club del Mar San Amaro, María del Mar III, destacou polo seu dominio na natación máster con títulos autonómicos e estatais.
Na categoría masculina de deportistas veteranos, Amador Pena foi premiado pola súa trayectoria ao máis alto nivel no atletismo. Entre as novas promesas, a atleta de Abaña, Aitana Capeáns, foi recoñecida tras proclamarse campeoa de España sub-18 en lanzamento de peso en 2025. E o atleta sadense Hugo Zuluaga recibiu o galardón de deportista promesa masculino despois dunha tempada brillante na categoría sub-16. O deputado de Deportes, Antonio Leira, afirmou que o deporte na provincia é un motor social e o reflexo dos mellores valores. A vosa paixón, o voso esforzo diario, o voso compromiso coa formación e cos valores son o que realmente nos fai grandes. Como diputado provincial de Deportes é un orgullo compartir esta gala con quen facedes posible o deporte cada día. O constante contacto directo será sempre a nosa liña de traballo de onde xurde o coñecemento real das dificultades e necesidades que vos afectan no día a día e no esforzo que supón manter vivo o deporte base. En ese camiño seremos sempre un compañeiro de viaxe próximo a todos vós. Na categoría de deporte adaptado, María José Pose Santos foi premiada pola súa evolución no paraciclismo e o nadador coruñés Jacobo Garrido Brun foi distinguido como mellor deportista masculino tras acadar unha medalla de prata en 400 metros no Mundial de Singapur. Na gala entregáronse premios honoríficos a Javier Gómez Noya, Iván Raña e a Estrella Galicia.